A deputada nacionalista no Parlamento, Rosana Pérez, e responsables da formación no Barbanza participaron na xornada de movilización convocada polos veciños de Corrubedo para denunciar os recortes que levaron a reducir a atención sanitaria nesta e noutras parroquias da comarca. Están obrigando a xente dende hai xa moito tempo a ter que recurrir á sanidade privada, cuestión que non todo o mundo pode facer. Nos hoxe, o Bloque Nacionalista Galego da comarca, asistimos aquí en Corrubedo á manifestación para pedir un médico a tempo completo no consultorio periférico desta localidade. Aproveitaron a pandemia para pechar consultorios periféricos en Cabo de Cruz e en Taragoña. E agora van a polos de Palmeira e a polos de Corrubedo. Que saiba a Consellería de Sanidade, o señor Rueda e toda a Xunta de Galiza que a veciñanza e o Bloque Nacionalista Galego vai facer todo o posible para que iso non se chegue a producir. Con esta situación son moitos os veciños da parroquia, moitos eles de idade avanzada, que se ven obrigados a desplazarse ata Ribeira, onde o panorama tampouco pinta demasiado ben. Sobre todo aquelas persoas maiores que se teñen que desplazar en taxi, en autobús ou dependendo de quen as leve ata o Centro de Saúde de Ribeira. Pero que ademais o Centro de Saúde de Ribeira carece de 7 dos 14 médicos que ten que ter todo o ano a tempo completo. Polo tanto, que deriven as persoas desde Corrubedo ata Ribeira, o que provoca é un colapso aínda maior do sistema sanitario en Ribeira. Rosana Pérez anunciou a presentación dunha serie de iniciativas no Parlamento ao longo da próxima semana para exixir un médico a tempo completo para Corrubedo.